Benvidos a Todo Mal, o programa que ten joteras. Cabeceira. Todo mal, vai a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Todo mal. Que tal? Con joteras. Con joteras. Non sei se vos fijades que temos ali detrás de Marcos na parede unha jotera tremenda que é a que nos faltaba xa, o sea, que cambiamos o set. Deixamos as nosas casas para xuntarnos, para facer un programa un pouco máis bonito. Gastamos cartos en micrófonos incluso. Estamos perdendo máis cartos e máis de todo, estamos perdendo a paciencia, estamos perdendo todo aquí. E ainda por riba chóvenos, joder. É que parece que hai unha persona dicindo-nos parade xa, por Dios. Esa persona se llama Dios. Sí. Aparte é curioso, porque ti xe chovía, sabes como funciona, pero eu non estou acostumbrado. Pero non, tremenda jotera, pode ser que nos haga algo peor? A ver, Santa descabezada, por favor, podes axudarnos un pouquinho máis? Desde que trouxeches na Santa temos joteras. Temos joteras de trouxen. Podes ver unha maldición del diablo? Nah, Me dá igual. porque Non máis a diablo tope. que a min non creo que... Bueno, que tal? Queres me contar algo logo? Viña pa aquí, escoita. Nada. Vouche contar unha cousa super curiosa. Pensei que ibas facer como os monologuistas que sempre din cando venía para aquí e contan un chiste, sabes? Ah, no, se queres contoche o chiste que pensei vindo para aquí. É un chiste. Vale. Seguramente, non sei se haberá outro parecido. Eu inventeino así. Veña. Que lle di un camello a unha lavadora? Que? Non me joroves. Pero por que é unha lavadora? Porque ao mellor trajoulle a súa sudadera favorita. Ou encolleulle os calcetins. E por que non lle di... Que era? Un dromedario? Un camello. Un camello. E por que non lle di un camello a un can? Porque os camellos e os canos se poden falar entre eles. A Non lavadora, falan o sí. mesmo idioma. Sí, as lavadoras teñen lenguaje universal, por eso o folleto trae moitos idiomas. As lavadoras falan todo. As lavadoras son como de 3PO. E má, como tes a cabeza de baixo. Viñan pa aquí, está chovendo moitísimo hoxe que estamos grabando. E viñan falando na radio gallega. Cando chove a carretera é un peligro, a carretera é muerte cando chove. E eu iba super tranquilo, era unha cosa que o que necesito. É como estar botando un polvo e dito, a sífilis ataca de nuevo, non hai condón que lle chegue. Que me cago en Dios, quítache as ganas de todo. Sí, tía, además a radio que é unha cosa que se escoita, joder, non sei o porcentaje, pero o 90% no coche. Eu creo que xa ninguén ten radio que non Que era no non coche. sei no coche. É como, non lle falalle, en plan, bueno, pois vades tranquilos e con cuidado, Que non pasa non nada. vai pasar nada, pero tens que ir con precaución, tal. Se vas a boa velocidade é imposible ter un accidente, vaite tranquilo. No, como é? Os accidentes é por culpa do gilipollas. Mierda, eu son gilipollas. Hostia. Cariño, non gilipollas, dime xa, por que vamos ter un accidente, coño? É unha cosa. Hostia, pois nada. Que, así, Contoche cousas que traio. eu queria te contar unha cousa, porque Vale, a camiseta do Deportivo, porque aí atrás, fai unhas semanas, fun a ver o Celta e teño a xente do Deportivo enfadado, Non faláronse? un poquito. Pero, a ver... Teño algún enfadado, e digo, non sei que... Pero, Bueno, vamos, enfadados tampouco, creo que me dan un follow e a tomar polo que acaban antes. Pero... Non me se enfade que rapaza. Enfadaronse un pouco. É- O único que quería era posturear. Vamos a ver, dille a Regalaron verdade. as entradas. Regalaron unhas entradas na Sí. zona VIP con comida e bebida. Hai algo máis deportivista que iría joder cerveza ao Celta? Eu non vexo nada máis deportivista que eso. É verdad, é verdad. Por favor. Entonces, bueno, porque eu son super todo por igualmente. O que pasa é que, joder, vou a festas do Celta porque son festas, sabes? Fuches a eso e máis a festa dunha peña celtar. É verdad, fun á peña a festa da peña, Os carcamáns. os carcamás da A Illa mellor de Arousa. peña do Celta de E todas. nada é fiesta, Camacho. Pero claro, como vou perder iso? Aquí Se me facedes festas vos, os deportivos, é fiestera antes que deportivista. home, sempre. Sempre, sempre. E... Eu podo me tatuar fiestera aquí e non me tatuar deportivo. Podo me tatuar fiestera e non me tatuo Mauro Silva. Buah, faite un tatuaje de Mauro Silva. De Manu Silva. Non, que ancho gustaba a ti. A min Bebeto, eu de pequena era aínda non aprendera a falar, meu pai dixeme Bebeto, eu dicía gol, Que dices? te lo juro. E conocías a Bebeto? Ela, en persona. Sí. Eu non, xa che dixen que miña irmá e meu pai, si. Cheguei a traer as fotos de... Sí. non? Sí.
Hostia, sabes que pasa nos podcasts que levan 4 ou 5 anos? Empezan a repetirse e tal. Nós nun segundo xa. Nun segundo. Temos unhas vidas que ou nos empezades a invitar a cousas ou a mitad de temporada acabas. A mí pasa moito que escoito a Buenafuente máis aberto e dixo, hai veces que estou escoitando cousas e dixo, hostia, estou escoitando un repetido. E é, non, é que se está repetindo eles. Claro, xa van maiores tamén. E levan 14 ou 15. Claro. Nos levamos uns 14 ou 15 chupitos, é o máis importante. Sabes, tipo, a mí 14 ou 15 chupitos é merendar. Así chelo do pelo. Que estábamos falando? Do Deportivo, que é super deportivista. Eu quero facer unha campaña. A favor de? De la unión entre pueblos. Oh, me gusta. Vamos a ver. Queres que che cante el himno de la alegría? Por favor. Pois non me sei. Sei que era o que che enseñaban na escola polo Día da Paz e así. Ese día ti non ibas. Non iba. E dí, mamá, dame a cabeza. Non te aguantas tonterías. Escucha, hermano. Queres que veña Bizarrat? Por favor, a cantar el himno de la alegría, Bizarrat. Adelante, Bizarrat. Queres que veña Bizarrat? Ai, teño a jorra colgada, Bizarrat. Non, hoxe non me Bizarrat. Que se hai que levantar a miña jorra. Empezo. Sí. Eu, cando era neno, os do Celta e os de Deportivo eran persoas unidas por un odio al Real Madrid e al Barcelona. Eso é verdade, acordo meu. Podemos volver a esos tiempos de hermandad en lo que o que facían os do Depor e os do Celta era joder aos dos grandes, que todos estábamos de acordo en plan Celta Depor, lo mejor, venga, e os gallegos a tope, e o Madrid e o Barça porquería. Eu acordome que lle facíamos, non era bullying, pero era como aos que eran do Real Madrid, en plan, pijo de mierda, eu son do equipo gallego, hostia, sabes? E non che importaba o fútbol para nada, para nada. Entonces, podemos volver a aquela época no que era un sentimiento de unión dos equipos gallegos, que non había, e deixar de insultarse. É que eu entre falas con a gente do Deportivo do Celta e xa están, non tes títulos, ti estás en segunda B. Vale, xa está, xa fixestes a broma. Podemos levarnos ben, pasalo ben, quedar a tomar estrellas, que é o que nos une. E ir todos a ver ao Obradoiro. Por exemplo, un obradoiro que é? Un obradoiro de pintura, creo. De cerámica, que agora hai muchísimos. Que era miña prima que vai a un obradoiro de cerámica con ela. A facer, que queres facer? Penes de e non é gratis, ojalá. Non é gratis. 100 euros vale por aí. Me cago en Dios, xa podes facer unha vajilla de sargadelos o primeiro día. É pero todo que lle dixo eu, tia, pero bueno, aprendes a facer cerámica e pois faz cerámica ti na tua casa. E me, non, porque pois tens que ter un forno especial e ten que estar, se queres usar un vaso deses, ten que estar a mellor 12 horas nese forno especial, e é como... E eso tira de fenosa que flipas, son poucos non, que non podes, e entón ti vas ali a facelo maldito e depois deixo ir ao tipo, e o tipo métecho no forno e pintacho máis todo, dixe de que color queres e pinta. Pois ti deixo unha pizza. E métecho no forno e chámame cando estea. Toma polo cu. Pero que ti crees normal? No. Que nin a pintas ti. Que che pinta ele? Pintache el, joder. Ti faz un vaso e tal, e depois dixe, bueno, e agora ten que estar 12 horas no forno, dime que color queres que che pinta. Pois azul. E marchas e cando vas a recoller. Pero hai moitos tonos de azul. Bueno, pero... Ti imagínate que lle pides azul Deportivo e el che pinta de celeste Celta de Vigo. Pero non estás dicindo que non terías hermanos. ningún problema porque somos hermanos. É verdade, somos hermanos. Entonces, eu desde aquí vou lanzar unha campaña, e esta vai ser a campaña seria que vou lanzar esta temporada, de Ante todo irmáns. Ante todo irmáns. Celta e Depor, ante todo irmáns. Pola Virgen descabezada. Pola Virgen descabezada. Ante todo non vos dá pena esta Virgen sin cabeza. Perdeu a cabeza, estoupoulle de aturarvos a vos. Con las chorradas de non entendes títulos, vas en segunda vez. Venga, xa estaría, xa fixemos a broma, ahora a odiar aos do Barça e aos do Madrid. Aí está, eso. E ante todo? Cuba libres. Non, que? Ante todo? Cartos. Carliña, acabamos de falar non fai nin 2 minutos. Ante todo... Irmán. Vale, vou facer unha pancarta para puñer aí. No meu hueco. Non me gusta, sona moito ao xunto de Galicia. Me echou da la polla. Que che paja, eu quero amigirmo e poder ir tomar cervezas con todo. Eu xa fun. Eu cando estuve en Illa de Arousa trataronme que nin dios. E dixían, tiaro do Deportivo. Eu tiaro do Deportivo, non sei que. Pero mira que dá o pases aquí con nós. Gracias por joderme a miña campaña toda. Eu vou seguir a miña campaña. Eso. Pero bueno, que dicir, é un sector da población moi da Illa de Arousa. Mellor é na Illa de Arousa, só. E agora aquí ir a Riazor. Ahora vou ir a... non vou ir a... Porque a Macia Ortega recuela jalóns entradas para o Celta
E agora que nos regala entradas para ir ao Deportivo. Alguén nos regala entrar. Si, porque a Mancio Ortega que le fixera os regalos desta temporada, man. Vale. Outra cousa que te quero contar. Empecé a facer exercicio. E empezaches e paraches moi pronto, porque vexo. Sí. Porque iba a ir a Pilates e fui unha vez e non volví nunca máis. Pero, hombre... Entón, bueno. Pero que tal ese primer día? O primeiro día de puta madre, bueno. Fun ademais con unha chica fitness. Chica fitness. Fun con a chica fitness. Fun con Eva Iglesias. Oh, moi fitness, Non sei se saberá o que significa fitness, pero ela é moi chica tamén, moi chica. Chica, sí. Chica, sí. Fitness tamén, quero dicir. Vaya dúas. Super fitness, Dos persoas que pensan que o crossfit é bollería, indo a... Non sei se sabes que cando lle dixen, bueno, vístome e vou-te coller á casa, e dime, que roupa hai que levar? Eu non sei, un tutú. O que che me llamaba. É verdade que para ir a... que vos cando chegastes a Pilates dixestes, pero fainos as brasileiras. Chegamos e dime, ai, esa debe de ser a profesora. E era a que estaba no parking dos coches. Claro, a gorrilla, e como levaba chándal, pues dixo, é a profesora. Eu debe ser esa a profesora. E aprendeste a facer así, para monedas. Pero bueno, volveremos ao gimnasio. Agradezco moito o traballo dos gorrillas, De verdad, porque che sí. Hai sitio ali e axudanche a aparcar e depois dalle €1, arre carallo. Pago mellor o gorrilla que o puto parking, que ninguén me axuda a aparcar. Sí. Eu creo que fan falta moitas influencers que non vayan ao gimnasio. Pero sí que ibas a dicir, fan falta moitas influencers gorrillas. E pareceu unha idea espectacular. Aquí estoy, chavales, voy a ganar unas moneditas. No, pero fai falta que haxe influencers que as que te identifiques, que un día chove non te ganas de ir ao gimnasio, non vas, quedas comendo chetos pandilla no sofá, vendo Netflix, e que o faga era e dixas, ai, así non me sinto mal. Chamarías a influencers. Quedei na casa cunha man na cona. Pois sí. E a outra nos chetos pandilla. Ai, eso hasta me identifico, Pois eso. Nada máis, ti queres me contar algo? Sí, traigo unha cousa moi importante. Hoxe vou de propuestas. Boa. Vin que... Que? Atragantaches tamén. No, que pensei que te ibas a decir algo. É que a veces oio voces, penso que son túas. Non podo queimar todo, non podo. A ver, traio unha cousa importante. Xa fixen a proposta de Ante Todo Irmáns, que vou seguir con ela nas miñas redes porque esta desenténdese, porque ela todo o que sea hermandad e buenas palabras non entiende, só entiende los golpes e los foucing. Eu aprendi a facer comedia vendo Sálvame. O problema é que tamén aprendiches a relacionarte con outros seres humanos vendo Sálvame. Aí temos un problema. E cas drogas e co alcohol. Que va, eu xa dixen moitas veces, non me drogo porque tiño medo que me den un parrus. É verdad. Que non sei medir a cantidad. Digo, mira, que son normal, que son para as matemáticas. Disme, se pesas 60 kilos, tens que tomar X. Eu xa non sei. Pero ti que pensas que se droga a peña? Que anda... Ti pensas que no baño... A ver, que vos unha matemática, joder! Ti pensas que os baños están escritos porque sempre están facendo reglas de 3 para meterse a coca. Si peso 80 kilos, meto medio grama... Que eu te digo, faiche falta pesarte para tomar un ibuprofeno. Casi. Ti como estás tomando ibuprofeno? Coño, ibuprofeno non, pero con antibiótico dinche quanto pesas, máis ou menos, e daí derivanche a cantidad. Eso é verdad. Ao meu can pásalle. O meu can dime, canto pesa? Porque isto non é o peso dun can. É dunha persona, entón hai que meterlle medicación de persona. Ti, para drogarte, dar xeito, meteste aí, disque. Non, vistes que... vouche interrumpir. Vistes que Melendi dicían que se drogaba e ao final non. Bueno, que houve vídeos virales del, nos primeiros concertos que fixo desta gira facendo así que estes gestos de drogaditos, que eu nunca sei que son de drogaditos, porque eu vou unha persona dándolle moito á boca e dixo, ai, mira que contento está como canta. Sabes? Pero ele estaba facendo eso e dicían, a volta das andadas. E non, era que estaba sobreactuando, disque. Estaba facendo un Luis Cera pola sobreactuación, dixo. O único que hai de falso nesa frase é a vuelto, porque nunca deixara. Non sabemos. Melendi tiene máis droga que el Chapo Guzmán. Bueno, que estabas contando? Melendi ten un narco submarino
para el solo. O día que fajan un documental en Netflix imos bailar todos. De Melendi. Non creo que bailemos, que canta unha música pouco bailable. Sí, verdad. Pero é un fenómeno, desde aquí un abrazo fuertísimo a Melendi. Ainda é moito E fan, a xente de Lalín tamén lle mandamos un abrazo fortísimo. Hai moito fan. E a xente da Costa da Morte toda que fai un traballo espectacular. É que din luar e pegou esa medallas. Que 3 fechas vendeu na Coruña, Melendi. Se dices rápido, 3 fechas que lle vendeu. O sea, Pero 3 fechas difíciles de vender fáciles, porque o 30 de agosto venderlle a calquera. Vendello o 3 de febreiro, a ver se tes huevos a venderlle. Vendeu 3 fechas, como que? Tia, 3 conciertos vai facer. Oí un chiste a Joaquín que conta o teu jefe seguido. Que chiste? O chiste de... Fui ao médico e... Pensei que iba a decir de suegra, métese en la piscina. No, ese conta outro. Suegra, métese en la piscina. Como meter na piscina se estamos en febrero a 3 graus? Eu que sei, como se mete usted en todo. Que contas, Sí, pois a Joaquín, o Amancio Ortega tamén contou o chiste de Joaquín de... Daronme 2 meses de vida. Ai, pois que siga julio e agosto. Ah, sí. Oye, que veo isto para contar os 2 chistes. Sí. Temos unha lista de chistes cada un. A mí un día podemos contar cada un Despois. chiste. Se vemos que nos queda corto o programa. Contamos un chiste cada un. Veña. Ou 12. Vale, depende. Eu sei 12 chistes, ti? Se os leo, sí. Se queres solo tes chistes, lendos. Eres como orde zapeando. A ver, que me vale. contaron? Fixeron unha cousa moi guai. Quen? Xa me perdín. Melendi. Ainda non empecé, señora, se pode tranquilizar. Quen fixo unha cousa moi guai? Fixeron unha cousa moi guai, coma, en Japón. Pois di, en Porén- Japón fixeron unha cousa moi guai, que eres ti, porque de Londres. Se digo Japón, a xente xa fai, non me interesa, non é Galicia, fuera. E se digo, fixeron unha cousa moi interesante, a ver, en Japón. Bueno, xíjame o de interés. Non, ahora, digo ben, home. Os japoneses, que están locos e que comen perrechos así como si fueran sandías. Os que están loquísimos. Sabes que en Japón o porno está pixelado? O pueblo está pixelado. O porno, o pueblo. O pueblo. Son os japoneses que cada pixelada. O pueblo aquí pixelamos. Sabes eu que lín? Que? Que falando do porno, que queren no capar. E Os que van porno. Me cago en Dios. Vai xis complicar o tema. No, que en Europa queren facer un rollo para que os menores non poidan ver porno e van pedir como un... Vanche pedir como a chave 367... Como é? 360? 365? A chave, vanche pedir a chave. Pero solo de edad. Pero co traballo que dan pedir esas mierdas... Se acabou el porno. Tomar por culo. Se finí. Perdona. Chao piscao. Adiós con el corazón. Se acabou. Vou dicir unha cousa, pero a Unión Europea xa ten feito fai moito tempo un protocolo para que non entres en páginas porno. Porque ti entras na página porno e ponche ali, es usted maior de edad. E se le das a que non, bótate fora. Pero é como E quen vai mentir aí? Claro. Ninguén é capaz de É como cando mentir. viaxas a Estados Unidos que te preguntan ¿quiere usted hacer un atentado terrorista? Ah, e aí tienes que ser sincero e dicir sí, Eu, co tonto que non diría, home, ahora que dices, non me ia que idea, pero ahora que sacas... E sí. Claro. E sí me apetece. Podo dicir, home, ahora en frío non, ahora. Se me poño... Como mediante un mal no coche. Non, aí voy, Hostia, pois tal cual. Bueno, que fixeron en Japón? En A ver, Japón. eu vou explicarlo ben. Non, En non, Japón. non sabes que hai. Había un árbitro en España que se chamaba Japón-Sevilla. Ai, Estaba moi desorientado. E de O onde é? Japón-Sevilla, non sei. que hijos de puta España. Japón-Sevilla. Non, serían apellidos. Chamaríanlle Japón ao fillo. Home, non creo. Japón! Malo de nombre. Pon can. Japón! Ven Japón! Ven Japón! Ven! Non pode ser Japón de nombre. En Japón deronlle un... Hostia, tiña que haber lido a noticia. En Japón deronlle a cidadanía ou deronlle unha medalla ou algo a Godzilla. A ver, estás dicindo que en Japón lle deron unha medalla a Godzilla? Sí. É o mesmo que dixeches ti, pero Pero ben dito. con tranquilidade. Sí, pero que pódeme la noticia. Deron Pois, unha medalla pero a Godzilla. E foi Pero Godzilla... Godzilla existe en persona, así, físicamente. En principio no, pero ahora sí. Eu pensei que era... Apareceu ali Godzilla e me chegou. Que eu pensei que Godzilla sería como Hakome, un holograma. Así
así unha cousa inventada que sale só en internet. Si Jacome non pode ser un holograma, sería un locograma. Entón, e quen é Godzilla? Pois non sei, ali apareceu Godzilla. Chegou Godzilla, buenas tardes. Oye, un día está Godzilla, eso, buenas tardes, hola, que tal, como andades, necesitades calquer cousa. E que lle puxeron Unha banda. E despois deron unha plaquita e Godzilla así ca súa plaquita, despois vimos aquí fotos. Como Miss Universo. No, era máis como cando ganabas o concurso de redacción da escola. Que che levaban ali e che daban así unha plaquita. Deronlle unha plaquita, deronlle a súa banda, que non sei que poñían. Xa lle deron máis que a xente que vai ás Olimpiadas. Sí. Poñonlle unha banda que en japonés, que non sei o que pon porque o japonés só lo sei falado. Lido non... Pero falado moi bueno, eu podo falar con japonés hasta que se aburra. O que me gusta falar no japonés é sei falar cando hai fotos. Cando vou ao japonés e está a foto do yakisoba. Aí sí que entendo, sabes, que che poñen isto é o que quero, isto non. Ti sabes facer. Eu en japonés sei dicir... Non sei se contei, meu cuñado foi a Estados Unidos e non sabe moito inglés. Entón el... Non sabe moito inglés, é dunha ternura increíble. Non sabe moito inglés, pero el defendíase, estuvo, estuvo unha semana... Defendíase, e se llama un hostia, botaba de volta. Non sei se estuvo unha semana ou 15 días en Estados Unidos, o tipo safouse dicindo this one... Él quería comer algo y decía, this one, señalando, one more, porque se el gen pedía unha cerveza, él decía, one more, e outro non sei que sería, buenos días ou algo así. Pero, one more, this one, e con iso, pa'lante. tirou casatañas para aí abaixo. Sabes que miña nai... non sei. Dicía, this one more, e a súa frase maestra, hey man. Moi ben. Amen. This one. Ahora, one more. Como a camarera fora unha muller quedaba jodido, pero temos que ir a outro bar, porque eu aquí non sei como chamará a fulana. Amen. One more. One more, this one. This one. E con iso... Pa'lante. Quen falaba vestido esperanto aí atrás, esperanto, mira, this one, hey man, one more. One more. E ainda chaval para facer unha canción das Spice Girls. Esas tres frases. Señora, hai que amputar unha perna. Amen. This one. This one e one more ao lado. E que sigan así. Dime, se non che vale para funcionar, hostia. Vexe fulano do parche. Amen. This one more, Vexe de volta, menos de nada. Vale para todo. No. Hostia, quero saber unha calle. Amen. This one more. Vale para todo, muchacho. Vale, para comer, para tirar por aí adiante, que máis quero? Vou contar unha anécdota destas que son de miña nai que son espectaculares, de que se contan nas aldeas e que debería facelas nun monólogo e ganar cartos. Tua nai? No, eu. Ok. E aí se ten cartos todos que quere máis, porque quere ela que estar tomado no sofá vendo a tele. Entonces, a anécdota é a seguinte. Miña nai é de Santa Comba, tiña un veciño emigrado en Suiza, é moi común por ali. Entonces, claro, ti emigras a Suiza... Por ali, por toda Galicia. Bueno, falo do que sei. Que eu te digo, estamos un doble, eu tamén hai que un emigrado en Suiza. E conocerá de Santa Comba? Tanto non sei. Bueno, o caso... Pero que é menino seguro que conoce. Si, que é menino menino da... Aí falamos de que é menino. Está ben? Bueno, está casado. Ya. É cun fillo. Kevin, Suiza está tendo moi bons sueldos. O mellor debías plantearte. E entonces era un señor que foi para emigrar a Suiza. Entonces non sabía falar nada. E entonces, para comer, el iba á carnicería, puñase diante ao carniceiro e facía e daba o rabo de porco e a funcionar. E comía rabo de porco porque era moi barato. Hostia. Increíble esa anécdota, era brutal. E me encanta esa historia. Está guai. Bueno, e que querías facer con todo isto? Ya é verdad. En Japón, os japoneses, que son as persoas que van bastante adiantadas, por qué? Sabes por que os japoneses van adiantados? Porque é día antes, hostia. Cando ali son as 6 da tarde que estamos amanecendo. Hostia, isto me vou por diante, xa saben o que vai pasar. Dinche, va hoxe gana Madrid. A ver, que ya oiches, hijo de puta.
En Japón deronlle unha placa e uns honores, deronlle honores de Estado a Godzilla. Entonces, eu pido por favor que a Xunta de Galicia lle dea unha placa e un sonor... No, a Xunta de Galicia que lle dea unha medalla Castelao a Xabarín. Porque quero unha medalla Castelao, Xabarín. Para enterrar a horta. Isto é movida de Xabarín. Xabarín, que fixo moito polos nenos e nenas deste país e por os Pero notas se lle pode niños. dar un premio se vais... Eu que sei. A medalla Castelao é o máximo. No. Eu veo que aspiro. Pero a chave de Galicia. E depois se queremos entrar, temos que pedir a chave. Eso non é, non me parece. Pois que lle den a presidencia da Xunta. Bueno, ti queres darlle unha medalla Castelao. Eu quero darlle unha medalla Castelao porque é E despois o que imos me vendo. gustaría a min que Despois me imos- deran. Unha deputación. Que lle den unha deputación a Xabarín. Un porco nunha deputación, nunca se veu eso. Bueno, ti queres que lle den... A medalla Castelao. A medalla Castelao. E que vaya Xabarín ali e que teñamos as fotos dándolle a man a quen goberne daquele Buenos momento días, buenos e días. tal, e que e vamos a poñer as fotos aquí de como foi o de Godzilla para que vexades que o de Xabarín tamén se podría facer e sería precioso. Por favor, medalla Castelao a Xabarín, se la merece, jalona, a pulso. A pulso. A pulso. Sí, sí, sí. Listo, é todo o que traigo para hoy. Pois parece unha idea, oye, non tu hecho tan bon desde nunca. Desde nunca. Eu a peor idea que tuve foi a de nacer. Eu teño que ver e sacar da cabeza e dicirme eu quedo dentro, se queredes algo, entrade vos. Medalla Castelao a Xabarín, precioso. Vale. É merecida, Oh, que merecida. Sabes quen ten a medalla Castelao? Quen? Eu Super non. Piñeiro. Sí. Merecido Pues mira. tamén. Piñeiro... Galloso tamén atrás, seguramente. Non, non. Xujo, te lo juro. Galloso ten medalla Castelao, fijo. Home, ojalá, pero non sabía. No, non sei. JP ten medalla Castelao. Desde este ano, creo. A ver se vai ter todo o mundo menos nós. Entonces é mellor non tela que tela. E a mi menín non ten a medalla Castelao. Vale, queres que comentemos algunhas cousas que nos dou No, a xente? corta. Te jode para que ninguén está aquí chovendo. É como unha gotera. Hai máis humedade que hai gotera. Joder, Ti te crees que no hormiguero teña goteras? Sí, hombre. Por eso teñen el equipo de la ciencia. Para encontrar goteras. Claro. El equipo gotera. Bueno, Non teñen goteras Consultas, ni no Land Rover. Son a peor porquería. consultas e mensaxes que nos mandaron os nosos chicoritas. Hai aquí unha cousa. Uns chavales mandaronme unha mensaxe ao meu Instagram privado. Non la quero ver. No. Ese mensaje salpica. No, contra todo pronóstico, con bastante educación, dixéronme, oye, Carla, que vemos cheno todo mal e tal, e gustaríanos facerche unha consulta para que leves ao programa, que queremos preguntarvos como diríades vos estar borracho. Unha expresión para dicir que estou borracho. Hasta aquí todo correcto. Gustoume a consulta, jardeina, e fun ao Instagram do Todo Mal, porque eu levo o Instagram do Todo Mal. Encontro un mensaje dos mesmos chavales, que poñen: Foron existentes. hola, xa lle escribimos tamén a Carla, pero Telejaita justo-nos máis. E é como, bueno, pues nada, eliminar e bloquear e... Aquí siempre en el corazón, en la derecha y en la izquierda. Eu E teño é como, dous, pero para- me cago en tío, pero que necesidade había? En plan, manda un mensaje ao Todo Mal, oye, somos moi fans, ou manda un mensaje ao Telejaita. A mí me mandaron, non o vi. Está ben, pero é como, no, vamos a mandar a Carla e depois a outro dicindo, justo-nos máis Telejaita. E é como, bueno, pois igual xa non leo nada máis. Pero bueno, Sabes a quen lle gusta tamén máis Telejaita? a quen? Ah, pero non a pregunta. Ah, entón, bueno, eles o que queren son expresións para, porque nese momento estaban borrachos, dito por eles, estamos un pouco borrachos e non sabemos como dicilo. Bueno, pois di, estou borracho, por exemplo. Pero é moi soso. Sí, bueno, eles queren O gañego gusta lle dicir as cousas sin dicilas. Claro. Entón, xa que lles gusta tanto Telejaita, pois que lles fale Telejaita. Hola, guapos. ¿Queréis mandarme un privado y hacerme el seso? Bueno, eu teño algunha idea de como se pode dicir que estás borracho, vale? Se en Telejaita se lle ocurre algo, aparte de algo borracho. Tamén me gusta del muchísimo. Y vamos a mandar privaditos. Pues xa que veis de falar con eles. E se invocas a Telejaita, Telejaita ven. Pero ven con todo. Sí, Ven que a denuncia da Fiscalía. Vale, entonces, que vamos a facer unhas expresións. Vamos a dicir expresións para dicir estou borracho. Primeiro diremos as que se din de toda a vida.
bueno. que son as miñas, vou dicir as miñas favoritas Vale. de dicir sempre. Que son ir como unha nasa, Ir con nasa. gústame moito, porque aparte, unha nasa, temos aí unha nasa. As Barbies van como unha nasa. Claro. Levaron a area, justamente. Levaron a a area, moi bonita. Pero é como fino, non? Levar unha área. Sí. É unha areiña. É como non borracho, é como o puntillo que lle chaman algún, Eu non? gostei moito tamén, teño a cabeza quente. Moi bonito tamén. Moi bonito. Teña cabeza quente. Teño a non? cabeza quente. Que pequena é o previo ao borrachero, non? É como Sí, o sí. calentamiento. O que está ben. Sí. Realmente, se soupéramos parar aí, No, hostia, ter a cabeza quente, sí. non había guerras. Ir trompa, A ver, gostaba moito ir trompa. eu dixo sempre. Un pouco trompa. Ir trompa perdido, que xa é como un golpiño máis. Unha que se di moito na miña zona, non sei se aquí chegou, é falar castellano. Si, hombre, Xa falaba castellano. falas castellano. Iba Moncho que falaba castellano. Pode ser a miña favorita de todas, Sí, eu diría que sí, Que pasa? Que claro, tens que ser nun contexto, nun grupo de amigos galego falantes. No, Porque, claro, se Moncho falaba, iba Moncho que falaba castellano, iba Feijao que falaba castellano. Non habló outra cosa. Levaron a melopea. Melopea. A palabra preciosa, melopea. Digo eu. Somos un pouco o digo cheo da cocaína. Non, eso é como... O digo cheo das cousas de... Vale, o teu rapaz xa saca 10, pero queres que sea o que rouba os bocadillos? Poñe todo mal. E ya non tenía máis. Non sei se ti tes algo máis. É que eu xa teño expresións que quero propoñer como pa novas. Novas. Vale, entonces, eu... eso que dixeches de ir como unha nasa, non? Ou ir como unhas maracas, tamén. Sabes? Ir como as maracas. Ir como as maracas. Que pasa que eu maracas uso moito para a persona que non está ben. Está como as maracas. Porque eu Está quería como as propoñer maracas. como estar borracho, ir como unha motosierra. Me gusta bastante. En plan... Sabes? Así como nova. Gústame moito. Eu gostaria de propoñer, a mellor un tempo justo para todos, pero ir finito de Córdoba. Iba finito de Córdoba. Eso non existe. Inventástelo. Sí. Está moi ben. O sea, Non me hai- podo creer que inventaras algo bo. Finito de Córdoba. Iba finito de Córdoba. Bo finito de Córdoba. Gústame. Eu tamén me gustaría moito unha rollo... Hoxe mesclei máis duro que Ortija e Pilipampín. Eu diría, en vez de duro, peor. Peor. Mesclei peor. Sí. Oye, mesclei peor, hoxe mesclei peor que Ortija e Pilipampín. Sí, é bonita. É bonita. É bonita. A mí, esta aquí parece que quedou un pouco larga, pero andaba como un cucho recién parido. Iba Moncho que andaba como un cucho recién parido. Pa todos os lados, batía cas paredes da cuadra. O Moncho iba aí, Dios. Se gustaba bastante. Sí. Despois, a mí gostei unha que é vou tan mal que podo maquillar a unha presentadora da Gallega. Aí xa ten que haber porros tamén, eso non chega, aí ten que ser... Hola, fantasía, todo, sabes? Tamén vale vestir. Sí, bla, guapa, loca. Que se che gustan todos os... Gustanme todos os colores. Pero, Sí. Tamén, a expresión, cheiraba a gasolina. Moncho iba que xa cheiraba a gasolina. Que bonita. Xa, Dios, tal cantidad que cheiraba a Que gasolina. bonita. A mí gustame tamén, gustaríame que se dixera vou como as trompetas del combo dominicano. A distiempo. Creo que non ten trompeta el combo dominicano, por Ten, eso. trompetas. Hai unha que creo que se di que é acercaba o misto e aprendía. Sí? Creo que esa gustame. Sí, gustame. Joder, que guai. Pois nada, eu creo que... Espera, que teño máis. Tes máis, eu... Iba que morreaba con súa irmán. Xa cando iso ten que ser... Eso xa... Tens que ser de... Joder. De Ponferrada para baixo. Hostia, no, iso tens que ser da familia real. Ti crees que... Claro, iso agora xa non hai, non? Porque Leticia chegou e dixo esto de todos con todos, xa acabou, A mí A ver, esto... en España porque a familia quedou moi pequena, pero por aí por Dinamarca... Ti crees que os de Dinamarca lle apriatan entre Son hermanos? todos rubios, eles que saben. É verdade, non te distingues. Cariño, de espaldas eres como mi hermana. Hermano, que dices? Teño outra. Espera. Como iba ante Moncho e lle caían ben os madrileños.
Estou tan mal que me cantan os madrileños. Imagínate. Está ben. Hostia, pero isto todo debería de salir na Real Academia Gallega, non? Sí, pero por detrás. Na contraportada, que nunca poñen nada. Formas de chamar. Está ben. Ir Juan Tanamera. Ai, que bonito. Iba Juan Tanamera. Mira, en vez de, no dicionario, en vez de aparecer as perífrasis verbales, que non valen para nada, que aparezcan estas expresións. Que dixeches? As perífrasis verbales. Eu agora mesmo, se cambiaxe de idioma, non me entero. Non existen. Sí, existirán. Non se pode dicir nin que sí, nin que non. Eu diría como se dos Pokémon da generación nova, vamos a decir. Perífrasis e verbales. Que máis sempre que? Que iba tan mal que bailaba consigo mismo. Que iso teño visto moito diante da orquesta, mellor. Ai, sí. Con que bailas? Con papá. Ai, Dios, esta é moi... Todos sabemos que isto pasou alguma vez. Moncho iba que chuspía ao falar. Pero eso hai xente que fai sin necesidade. Sí, pero é verdad. Pero bueno, sí. A xente jódenos por mal. Porque... Por mal, pero sí. Esta é técnica, esta é para músicos. Moncho iba que falaba en 3x4. Que es isto? É que estás dando un punto para todos, Estás dando... Si estou atacando a todos. Para o de fora, para o que fala galego, para o músico, si señor, para que todo o mundo se identifique. Sí, é que eu xa sabía que cando chamamos a telejaita era para... Hai unha persona, en estar borracho, eu podo ser o que é Messi a non saber ler. E isto que facían os do Celta e os do Deportivo antes, metése cos do Barça. E por último, bueno, teño moitísimas máis, pero para rematar, vou con esta que é... Vía a Dios en 4K. Moncho iba que vía a Dios en 4K. Zumbei 4 Cuba Libres e iba que vía a Dios en 4K. Pero isto é unha fantasía. É unha fantasía, gústame. Que queres dicir? Todas estas inventártelas ti? Sí. Joder. Y... Oye, pensé que nunca iba a decir esto, pero estoy empezando a coller admiración. ¿Sabes para esto? Y seguramente se me va dentro de 5 minutos. Sí, tranquila, ahora fago un chiste de las putas y se Sí, se me borra todo, ¿sabes? Pero... Joder, sí señor, Sí señor. Pues nada, aí vos quedan estas expresións maravillosas en galego para decir que ides borrachos da man de Telejaita. E Carla Núñez. Sí, claro, un poquito menos, pero sí. Isto non é unha competición. No, non é unha competición, pero... pero se ti eres un genio de ir borrachos. De los cubatas, sí. Se dice. Estou moi sacado deso, Estás moi sacado. Quer dizer, eu antes botella de ginebra na boca e botella de ron polo cu. Menos deso non actuaba. Agora saquei llamaba da boca, claro. Vale. Máis cosas que nos manda esta peñita guapa. Vale. Dinos unha rapaza. Vale. Dinos aquí unha rapaza. A miña sogra... Podela ler con unha entonación de presentadora de TVG. De TVG. Hostia, a mí se me sale. A ver, ten que ter un pouco de centro de Madrid, claro. Por eso non sei se me salirá. Tens que notar que non falas gallego. Americano. A miña sogra se pudera dormir... Algo así. Un pouco así. Ou non? Este vai haber que cortar, porque nos van dar un par de hostias. Porque hai que berrar. Sí. Vale, hai que berrar, estar moi contento. Que non se sabe se é felicidade ou botox. E é artificial. E super divertido, entonces... A miña sogra se pudera dormía co fillo no medio dos dous para separarnos. Eso. Eso está moi ben. Acabo de quedar cos ollos un pouco parapléjicos. Ahora, non me metes un X. Si, por ejemplo, pero te vas a decir xa ten xeito? Xa ten cento. Algo así, non? Xa ten cento. Bueno, eu que sei. De que iba a noticia? Porque é que eu non falo ese idioma. O idioma presentador da gallega eu non... Vale, ahora vamos a dicilo como xente normal. A miña sogra, se pudera, dormía co fillo no medio dos dous para separarnos. Hostia. Ten problemas que a sogra esta chavala pola pinta, ou a sogra non lle gusta a ela, ou non sei... Pero xa estamos pensando mal. Ao mellor a sogra di, o meu fillo é un camándula. Ah, ese é! Aí, E quero salvarla. Esta chica se merece algo mejor. Aí va eu, tío, que aí está.
ou ten frío, A sogra. de noite. E metes entre os dous, Metes quentinha. Ai, tía, la Hostia, como se che mete un gato. Ou un pastor alemán. A xente que ten animales, metese o animal. Ti tes unha sogra, metese che. Bueno, o animal doméstico é moi cariñoso. A sogra é o animal doméstico máis cariñoso de todos. Ahora, consellos para que lle vengan á sogra. Que non che conozca. É moi bo consello ese, señor. Sempre, vale que, sí. Sabes que dicía miña nai sempre, non o dicía de broma, pero era moi gracioso. Dicía sempre, eu teño a mellor sogra do mundo. Vive en Argentina. E ela dixía, ben, que quería moitísimo e tal, pero a frase dita é como, tío, mamá, é faltonísimo, en plan, teño a mellor sogra do mundo. Vive en Argentina. Claro, si é boa calquera, non te jodas. Pois, despois, se tes mala suerte... Estou empezando a pensar que non o dicía de broma. Pero é así contado, creo que ti... Porque Así que era nena e dicía, miña nai, isto está sona mal, pero... O primeiro punto é que non che conozca. Se tes mala suerte, xa che conoce por lo que sea, plan B, non ir. A onde é lá, nada. É fastidio comer os domingos que non che caen os niños. Se che obligan a ir ya a casa, vai-te sin duchar para que non se che acerque. Esos son os meus consellos, en principio. O meu consello é, mira, a sogra é unha persona. O mellor que tens que facer é tratala ben e facerlle a pelota como faz ao jefe. Ou teño outra opción. Claro. Poñerlle en Netflix aroma con sabor a café ou algunha destas trapalladas de telenovelas que teñen un cachondo de protagonista e se quedan embobadas e se olvidan de todo. Eso é como cando ao gato lle atas no final dunha vara un xoguete e lle faz así e está entretenido e non toca os collóns. Sí. Pois eso é as series turcas para as vellas. Para as señores. Son como... Vamos a ver, a túa sogra, chegas ali, primeiro, tens que chegar, nunca carmar vacías. Segundo, axudarlle a todo. É un día, o domingo, tens que facelo paripé. Sogras son por dous, me refiero. O home tamén ten sogra e tamén ten que facer este movimento. Tamén ten sogros. Sogras temos todos e hai que tratar a xente ben. Por qué? Porque son os pais do teu gilipollas. Non tuveras o gilipollas. Eles non teñen culpa de que te xuntaras co gilipollas. É unha movida vosa. Agora tendes que facerlle a pelota. Entón, se tendes suegros, pelotillar, comprarlle cousas, estar sempre a bien e que non vos parezca nada mal. Con unha sonrisa, me cago en... De oreja a oreja. Ese non... Como se fora de súa presentadora da Gallega. Claro. Ti te crees que a presentadora da Gallega quere estar na Gallega querendo estar en Madrid? Pois, e pon unha sonrisa e tira para diante. Pois isto é igual. Vale. Queria che contar unha cousa que se me olvidou antes. Minha prima enseñoume que non sei onde estaba e encontrou un tarot por 5 euros. Deixou de tomar 2 cervezas para que lle botaran as cartas. Non parece prima tú. Non parece prima miña. E botaronlle as cartas e enseñoume, porque tiña unha tarjeta, a tarotista, tarotista? Tarotista. A bruja. Non se lle pode chamar bruja. Sí. Pero a bruxa e a meiga non é amigo. Por qué? Porque unha cousa é a bruxa e outra é a meiga. Cal é a diferencia? A tarotista é bruxa. Meiga é a que fai pocións. Bueno, pois a bruja. Entonces, enseñoume a... Bruja é meiga. Bruxa é outra cousa. Ai, carallo. Eu si queres paso iso. Mira, vamos a falar de outra cousa que vamos a joder. Ai, me cago. A tarotista, a merda, a que bota as cartas, A que bota as cartas é a carteira? Tiña unha tarjeta de visita. E mandou unha foto. E poñía tarotista e fotocopias. E poñía para eventos, bodas, comuniones, tatatí. E dixo, pero me cago en Dios, non se me ocurre nada peor que levar unha boda que unha tarotista. Porque ti imagínate que di, vuestro futuro lo veo moi negro. Joder, xe di. A non ser que o mozo sea negro. Sabes, en plan, sí. Uy, me salió la carta de la muerte, esto está muerto. E o padriño... É que, joder, porque algo a carta mala sale sempre. E se non é boa tarotista. E se non é boa. Non me parece un bo momento para botar as cartas, non? Pero bueno, eu que sei. Eu por si acaso... En vez de botar as cartas, que boten outro cubo libre. Exacto. Entonces, eu por si acaso, como vin que isto daba cartos, dixen, pois eu teño unhas cartas aquí na casa tamén. E a ver se me podo ganar a vida con isto. Que é peor? Vou preparar todo o material de tarotista. Mentres preparas, tarotista, bruxa, meiga, a cona. Que é peor? A tarotista que poñen unha boda tarotista ou de tatuajes?
A ver, unha cousa marca a piel e outra o teu futuro. Xa, pero a piel... Prefiero que me marque o futuro, verdad? É que a piel ainda podes ter ben o futuro. Vale. Conto che origana de todo de bruxas que sei. Sí, que prefieres que sea unha tarotisa LGTBIQ+, ou de toda a vida? Me conto máis color, mejor. Sí. De feito, eu poñería os dous. Os dous? Claro, unha cabeza. Bueno, vou poñer un... A meija da cabreira. Que é a meija da cabreira? Hostia, a ver. A meija da cabreira, quen é? Pois é a meija da cabreira, que me cago en Dios. Así, unha cousa así... E a outra por debaixo. Como por baixo? Tapando a camiseta do Deportivo? Sí, porque ahora eres tarotista, non eres deportivista. A tarotista non ten apego a nada material. Pois a meija da cabreira, un Boto señor... así como se fora un chal. Sí. Como se fora a casar a un fillo, non? Sí. Podo contar a anécdota de miña nai ou non? Pero non era a meija da cabreira. Sí, Estás pero chamando que- meija da cabreira tú? Non, home, que me vai contar unha anécdota da meija da cabreira. A meija da cabreira foi un señor ali e dixolle mira, que quería saber se está preñada. Claro. E entón a meija da cabreira empezou así e tal, e dixolle, sí, está, e vai ser un neno. E dixolle, el, non, preguntaba pola vaca. Increíble. Encántame esa historia. Na verdade que Non me acerques moitas cartas que non as podo tocar. Por qué? Teño prohibido por unha pequena adición. Bo. É má parvo. Sí, me acordo, pero non me acerques. Vale, entonces, Con cal me vas votar, que a francesa ou que a española? non sei a diferencia dun e outro. Pois unha ten... Cheran un pouco encerrado, aviso. Son malas, Por qué? Son de Garniel, de Delial. Hostia, Garnier non contaba que lle deran estes produtos. E estes son de Ferretería Cadena 88. Con cal queres que che bote o tarot? Home, eu creo que mola máis... Cardo póker ou cardo... Eu pego todo, sin ningún tipo de... Dalle que a francesa, non? A francesa que é? Esta? Esa outra. Ah, esta? Sí. Ah, tía, e eu como adivino o que significa os rombos? Diamantes. Ah. Bueno, Ves, é mellor esta. Mellor esta. É que claro, non falando francés. Era moi difícil. Vale. Espera, que me quedo a suir de oros e pode ser sexo. No Ui, que... o sete, o verbo. Vamos a ver. Vou ahora... Temos que buscarme un nombre. A tarotisa... María Luisa. No, ten que ser algo como viento. El viento que la llevó. Eu teño unha prima que se chama Flor. E unha que se chama Amparo. Pois, Non, é risa mona. Flor Amparo. Vale, pois son a tarotisa. Tarotista ou tarotisa? Pero ti saberás. Pois eu son a tarotisa. Non me pregunto. Eu quero ser tarotisa. Non hai unha persoa dicindo, chámome Moncho, pirata José Ramón. Moncho, porque... Bueno, pois eu son a fulana que bota as cartas. Non digas fulano, non, que queda feísimo. Ah. Día puta que... Son a tipa que bota as cartas. Flor Amparo. Flor É Amparo. un nombre bonito Flor de Amparo, meija. mola. Vale, entón, ponche as cartas. Corta aí. Flor Amparo ten... Patrocínio de Lial. A ten patrocinador, a tarotista xa me dá confianza. Porque tamén o Real Madrid pon aquí Fly Emirates, non sei Claro. que, isto dame confianza. Dalle. Unha cousa, a tarotista ten unha voz, ten un background, só ten nombre por ahora. Si queres, podes ser presentadora da Galleja, pero que non gana cartas ao fin de mes e ten que botar as cartas. Non, de momento non. Corta. Non ten nada. Vale, corto. Corta. Corto como eu queira. Corta como te queres. Legal ou ilegal? Pero que te estou dicindo que corte usted? Ya me está quedando usted mal. A ver, y ahora entonces. Le he hecho una carta, 2 y 3. Por lo que no tengo. Pues teño chistes a tarotisa. Ai, non, a flexibilidade, vai que botar máis. A ver, espera, non. Xa me salió mal. Vou botar, vamos a ver. Non era a miña carta. Ai, Dios mío, lo que salió aquí. Vou enseñar aos telespectadores. Sí. Mirad o que salió. Vou facer como as influencers, poño lle man detrás. Non, ves igual de mal. E salió un señor cunha copa. É unha señora. Isto é un señor. É a sota. É unha hembra. Pero chamen así, pero é un home. É unha muller. É orientativo. É a sota sempre foi hembra De total. verdade. Eu pensei que eran coñas.
Coños. Pero que son. Vale, entonces, saleu unha muller con a copa, A camarera. o que significa... Queres que diga o que significa ou queres interpretarlo ti? No, eu vim a tarotista con todo. Por favor, señora tarotista, que significa? Estoy moi pendiente Parece que desto. foi Dios. Sale o 10 de copas, te vas a zumbar 10 copas este fin de semana. Bote outra que creo que se queda corta. A ver se hai un 12 ou un 13. Coita. Outra. Los dos palos. Eso é normal. Os bastos, non, chamalle? Vale. Do bastos xa porque cada día é máis basto. Doble de base. Doble de bastos te estás convirtiendo usted. Outra, Oh! 4 de monedas. Vou che dicir unha cosa. Para tarotista non sei. Pero para árbitro de regional, para sacar as tarjetas tes un xeito que me cago en Dios. Non te pasa nadie. 4 de monedas. Que 4 duros te quedan en la cuenta bancaria. Ojalá. Está como ao carallo. Aí esta hora acertou todo, me cago en Dios. Dios mío. Vou me querer o de la tarotista. Este non me gusta, vou coller outro. Non había chiste. No, oye, é que, bueno, el copón, que te va a tocar una copa turbo te va a tocar. Ostras, pois é verdad. Que teño unha rifa para un Renault Copa Turbo. Aí o tes. Outra. Bueno, el 4 de espadas. Tienes problemas con 4 personas. Hostia, pois é Que te verdad. van a clavar 4 puñales por la espada. Porque somos 5 en fubito. Me cago O vanche botar do equipo de fubito. Hostia. Y ya por último, hambre, el señor con una moneda. Creo que é o Jorrilla que che dixo onde aparcar que non lle daste os 10 céntimos que quería. Hostia. Vai che vir a pedir en busca de represalias. Señora tarotista, acierta usted muchísimo. No, acerto todo, muchísimo no, todo. Perdón, todo. Pode facerlle agora preguntas? Pode dicirme a pregunta que usted quiera. Teño unha operación de fimosis. Pódeme dicir que me vai pasar? Pois a ver, corta as cartas. Dios, é que é unha operación, teño bastante preocupación pola operación de fimosis. Señora tarotista, se me dá así, me fai cortar e fai así, queda como estaba. Ah, Non se te cuenta. la magia del tarot. É verdade, me callo. Chegou o mensaje. A ver que me digan as cartas patrocinadas por unha crema de protección solar. ¡Ah! La señora con una espada te la van a cortar. Efectivamente, te van a cortar la jaita entera. ¿Cómo te quedas? Sin gaita. Por nada, isto sería o Ah, ya tarot. está, eu quero facer máis preguntas. Ve, joita, que signo do zodíaco eres? Hostia. Eres... Vas a pillar, Eres Sagitario. Piscis. Eres Piscis. Piscis. Eres Piscis. Piscis. Eu xuraría que Piscis. Eres Piscis. Hostia, al 99. Eres Piscis. Son Piscis. Ajá. Bueno, pues eso, que eres Piscis. Ese tarotista para tirarme cuidado. Non é Piscis, ese troxe non é, A ver. Por eso non me pode cobrar. Ay, non nos saleu nada del amor. Déjame mirar. Eso pregunto yo despois, déjame primeiro de Piscis. Piscis, los astros están alineados de una forma congénita y usted le va a venir mucha lluvia esta semana. Porque son tarotista, pero te mandou parte. Tarotista con metió Galicia. Me gusta, bueno, pues nada. Compraré un paraguas, loco. Sí. Bien, ahora quiero preguntar por el amor. El amor... Espera, vea preguntas concretas. Vale, corta ahí. Tengo una hembra que me gusta que se llama Marisol. Y otra que también me gusta que se llama Tamara. Entonces, ¿hay posibilidad de que Tamara, yo y Marisol hagamos el amor todos juntos en una habitación misma, el mismo día, a la misma hora? Porque ya me pasó otra vez que fue todo igual, pero no fui a la hora que era y me quedé haciéndome la paja. Corto. Sí. Amparo e Marisol. Non era Amparo, Amparo non eu. Ay, perdón. Amparo soy yo, señorita. Marisol e Tamara. Bueno, 4 de bastos. Va usted a tener 4 pirolas metiéndosela por todos lados. O sea que elas sí que van ter trío y yo me O quedo sea con que, como dixas que se chamaban? Marisol e Tamara. Pois non vai ser Marisol e Tamara, vai ser José Luis, José Alfredo e Pepe. Bueno, me gusta. Algo es algo. Ah, pero eu non podo estar porque a señora esta vai me cortar a pirola. Bueno, pero podes estar mirando. A mí me gusta el voyerismo.
Gracias, señora tarotista. Nada. Teño que pasar aí tubo o coche. Podeme mirar cantos fallos vou ter? Xa, hombre, espera, que che voy outra carta. Fallos non sei, ora vai salir o ollo da cara. Quería facer unha churrascada este domingo. Me cago en día, que se me están a acabar todas as cartas de baraxe. Hostia, a ver, unha churrascada, que é a pregunta. Usted ten menos ganas de traballar. A ver, dale. Compro mezcladillo ou todo de porco que depois o de ternera que dali? A ver, déxame mirar as cartas. Que se leu? O 3 de espadas, 3 de espadas. Buah, isto... significa que todo costilleta. Todo costilleta. A ver, así... Ábate pronto, Depois isto tens que reinterpretalo tú. Amena. E se eu dou 5 euros máis non me reinterpreta usted? Sí, que queres saber? Vale. Bueno, que esta foi a miña experiencia como tarotista. Entonces, se queredes que vos lea o tarot, pois mandade as vosas preguntas e a vosa información ao Instagram de Todo Mal e botámoslle as cartas, vale? Sí. Mandade preguntas, canto máis concretas, mejor. No, sentidas, hostia. Non mandedes pregunta rollo, el trabajo, mal, te traballo mal sempre. Que vai E non te lo peor. Claro. Entonces, querías despedir a tarotista? Chao. Hasta luego, Flor Amparo. Sí. É que está un pouco fumada a tarotista. Sí. Bueno. E a señora que hai debaixo, non? Xa levaba moitísimo tempo o programa. Queres, vamos ler un par de preguntas rápidas e venga. Que te lo damos? Unha hora casi. Me cajo en Dios, que po logo. Veña. Te preguntas non valen para guardar para outro día? Hai que ter o congelador cheo sempre, é o que di miña nai. E sempre di, por que non compramos medio becerro? Sempre está con medio becerro, desde neno lo oindo, por que non compramos medio becerro? É verdade. Compra un puto becerro inteiro, me cago en Dios. Sempre estás a comprar medio becerro. Bueno, deixámoslo para a semana que ven, non? Todo cansado de comer as patas de diante, comen para as patas de atrás. Os patas de diante sentanme mal. Sabes que é medio becerro porque é, sabes, unha dereita. É que eu dicía, eu sei que é medio brócoli, pero... Non haberá tanta pobreza para ter que comprar medio brócoli. Pois dá razón, que deixámoslo para a semana que ven. Escoítase a gotera aquí. Espero que non entre polo micro. Bueno, se escoitades chover é porque somos pobres e porque... É porque estás en Galicia. Estás en Galicia, tía, si En Madrid non che fan un podcast chovendo, pero Escoitade un non podcast valorades. en Australia. Ai, que me dera. Hostia, flipas. Australia. En Australia vive Pinocho. ¿Qué? ¿Por qué? Estás por haber ti que no. Pois a callar. Pois eso, que nada, todo o que querades mandarnos, mandádelo, nós felices de lelo, el feliz de non lelo, e vémonos a semana que ven. Por mí xa estaría. Xa filles. Primeiro por min xa estaría, despois Por mí o xa choque. estaría. O choque. Por mí xa estaría. Chao, sí. Así. Casi me meto un dedo no ollo facendo isto.